A Asociación de Empresarios de Ribeira segue a apostar pola dinamización do comercio e hostalería locais con campañas como a Noite Aberta, que se desenvolverá este venres e sábado coincidindo con outros eventos impulsados pola patronal en colaboración co Concello. Creo que é unha boa idea que se faga coincidir con outro evento que seguramente traerá moita xente da comarca e non só de Ribeira ao noso Concello, como é esta feira do vehículo eléctrico e híbrido. E unha vez máis o que vamos a poder é disfrutar do que é o noso comercio local. Eu lle pido á xente, agora que vimos de un período en que parecía que todo o mundo estaba pola calle, que todo o mundo era moi cercano, pois que realmente esa cercanía se teña durante 4 anos entrando nos nosos comercios, comprando nos nosos comercios e facendo vida nos nosos comercios. Os establecementos participantes ampliarán o seu horario de peche ata as 10 da noite e ofrecerán descontos. Durante toda a fin de semana desenvolveránse ademais actividades de animación e hinchables pros nenos. En esta iniciativa decidimos tamén traer outro ano máis o tobogán de agua que estará instalado na Rúa de Lugo e a partir das 4 pois xa os rapaces poderán disfrutar do dicho tobogán. Non? Para acceder ao tobogán, pois desde a asociación o que quixemos implicar ao comercio, a hostelería e a restauración e os tickets que dean tanto os días o viernes como o sábado poderán dar acceso ao que é o tobogán da agua. Seguimos, apostando igual polo comercio local, seguimos apostando tamén pola restauración e a hostelería e con este tipo de iniciativas, ano tras ano estamos vendo que a incrementación dos comercios e aportacións para acompañarnos en estas actividades cada vez está crecendo máis. O igual que en anteriores campañas, os establecementos participantes ofrecerán bonos para estacionar de balde no aparcadoiro do Centenario.